Un ciclista foi trasladado ao hospital en helicóptero, ía moi grave, estaba inconsciente e tiveron que entubar. Un turismo bateu contra a bicicleta que manexaba. El saiu despedido e caeu por un noiro. O coche comezou a arder. O condutor logrou sair a tempo e está fora de perigo. O sinistro mobilizou a multitude de medios. Aconteceu esta tarde na Nacional 120 a altura do concello de Mondariz Balneario. Joder. Ocupan a súa casa e rematan no hospital. Iso é o que lle ocorreu a unha muller de 70 anos que foi agredida polos ocupantes ilegais dunha casa que é da súa propiedade na Estrada. O seu fillo foi o que deu aviso á Garda Civil. Miña nai, bueno, estamos ao lado do clínico e está en urxencia, están atendendo e aparentemente ten unha lesión na cadeira e na man e no ombro. E complicado rescate en Turleque, en Toledo. Un neno de 3 anos foi liberado tras caer a un pozo moi estreito duns 15 metros de profundidade. Estas son as imaxes do rescate. Ya veíamos que el acceso a ese pozo iba a ser complicado por las dimensiones, que era una tapa de 30 por 30 centímetros. Y bueno, la madre estaba dentro. Había una subestructura debajo que le permitió estar allí, pues pendiente de su hijo, está claro. E hoxe é día de contrastes en Galicia. Mentres que na costa a néboa protagonizou a xornada, no interior quedou unha tarde solleira e de calor. En Ourense, aínda máis ca onte, pasamos dos 30 graus. Saúdos, que tal? Boas noites. Unha información que coñecíamos hai poucas horas, que van chegando as imaxes pouco a pouco. Un home armado matou 8 nenos en varias vivendas diferentes do norte do estado de Luisiana, Antía. Sí, os feitos sucederon a primeira hora deste domingo e o tiroteo investígase como un caso de violencia intrafamiliar. O portavoz da policía explicou que as vítimas teñen entre 1 e 14 anos e que algúns deles eran familiares do presunto agresor. Despois de cometer os feitos, o home roubou un vehículo a punta de pistola e fuxiu do lugar. Segundo explicou a policía, 3 axentes perseguírono ata que foi abatido. As autoridades seguen recollendo información nos lugares do crime e as únicas superviventes son 2 mulleres adultas que están feridas, unha delas moi grave. No plano internacional, a incerteza marca a segunda rolda de contactos entre Washington e Irán. Donald Trump quere retomar as negociacións para a paz, pero ameaza con facer voar Irán polos aires se non acepta o seu plan. Trump, a través dunha mensaxe na súa rede social Truth, anunciou que os negociadores dos Estados Unidos, encabezados polo seu vicepresidente Vance, chegarán este luns a Pakistán para retomar o diálogo. Ameazou con que, se non hai acordo, destruirá todas as centrais eléctricas, todas as pontes de Irán e acabarase o de ser un bo tipo, di. Pola súa banda, Irán di que non ten polo momento previsto enviar unha delegación a Pakistán para negociar cos Estados Unidos mentres continúe o bloqueo marítimo imposto por Washington contra os portos iranianos. O Papa León XIV, dende Angola, desexou que se traballe en Oriente Medio para que o cese das hostilidades se volva permanente. O pontífice volveu lanzar un novo chamamento para que continúe o camiño do diálogo pola xustiza e pola paz. Pedro Sánchez pedirá este martes á Unión Europea que rompa vínculos con Israel. Nun acto de precampaña en Andalucía, o presidente do goberno pediu unha fronte común en Europa para deter a Netanyahu. No estamos de acuerdo con las acciones que está llevando a cabo su gobierno. Y aquel gobierno que viola el derecho internacional y, por tanto, viola los principios y valores de la Unión Europea no puede ser socio de la Unión Europea. Pois a reacción do goberno de Netanyahu non se fixo agardar. O ministro de Exteriores israelí asegurou na súa rede social Xe que non aceptarán leccións dun presidente, asegurou que ten relación con países con réximes totalitarios e terroristas que violan os dereitos humanos. Andalucía converteuse no taboleiro da política nacional. A menos dun mes para uns comicios autonómicos que condicionarán o futuro político en España, Sánchez e Feijóo miden as súas forzas e, polo momento, as enquisas non son boas para a esquerda. Pedro Sánchez aterriza en Andalucía para axudar a tai pouco ministra e vicepresidenta Montero e faino en territorio amigo, na localidade onubense de Gibraleón, onde os socialistas gobernan con maioría absoluta. No os preocupéis,
Nos queda mucha tarea por delante, hasta 2027 y más allá de 2027. O non á guerra e a defensa do público como estrategia electoral para conseguir reflotar a campaña dunha María Jesús Montero que non acaba de callar segundo as enquisas. ¿Qué se va a votar el próximo 17 de mayo? Se va a votar izquierda, se va a votar a María Jesús Montero para defender lo público. Os socialistas non manexan polo momento bos números en Andalucía. ¡A por ello! ¡Vamos a por todas! ¡Nos jugamos la vida! A menos dun mes de que Andalucía acoda as urnas, as enquisas máis recentes danlle a Juanma Moreno e o PP case unha maioría suficiente para gobernar. Este proyecto de futuro que hemos construido no se pare el 17 de mayo. No lo pare nadie. Que no volvamos a dar pasos atrás. Desembarco tamén do líder nacional do PP, Núñez Feijóo, arroupa a Moreno e confía en que os andaluces respalden o proxecto popular. La gente tiene que saber qué es lo que quiere hacer un político de verdad. La gente está harta de tener un presidente de gobierno que es un trilero. Necesitamos a representantes del Estado, porque si no los tenemos en el gobierno central, necesitamos tenerlo en las comunidades autónomas. Os políticos nacionais a exame, unhas eleccións clave que poderían marcar o futuro da política nacional. Andalucía é a comunidade que máis deputados reparte no Congreso, un total de 61. Mentres os ministros de Sumar arrouparon hoxe en Sevilla a Maillo, candidato de Por Andalucía ás eleccións andaluzas, a líder Iolanda Díaz, que xa avanzara que non ia ser candidata nas próximas xerais, agora precisa isto un pouco máis nunha entrevista na cadena SER. Tampouco irá, dixo, en ningunha lista de cara ás próximas eleccións de 2027 e matizou que si o fará o seu espazo político. Menos contundente foi o preguntarlle sobre a súa volta á política galega. Dixo que nunca marchou de Galicia. A coalición bulgaria progresista, liderada polo expresidente Rumen Radev, imponse nas eleccións legislativas en Bulgaria, segundo as enquisas a pé de urna. Radev, de perfil euroescéptico e prorruso, obtería máis do 37% dos votos, por diante da formación conservadora, liderada polo tamén expresidente Boyko Borisov. Estas son as 8ª eleccións que celebra Bulgaria nos últimos 5 anos. E 1000 vivendas resultaron calcinadas nun pavoroso incendio declarado nun poboado flotante de Malasia. Hai 9000 persoas afectadas polo desastre. Só unha cuarta parte do poboado ubicado ao leste do país conseguiu librar das pavorosas lapas que arrasaron unha extensión de 4 hectáreas. Os bombeiros viron dificultades nas tarefas de extinción por mor das mareas e polo momento non hai constancia de que se producisen vítimas mortais. Os inmobles afectados quedaron destruídos completamente. De volta a España, tiroteo na localidade sevillana de Osuna. Unha muller tivo que ser hospitalizada tras resultar ferida por arma de fogo. Os feitos que están a ser investigados pola Garda Civil producíronse arredor das 10 da mañá. Polo momento, descoñécese o móvil do tiroteo e tampouco trascenderon datos sobre a identidade da muller ferida nin da persoa que lle disparou. En Turleque, en Toledo, os bombeiros rescataron un neno de 3 anos que caera nun pozo. O rescate foi complicado, xa que o acceso era estreito e os operativos tiveron que traballar a unha profundidade duns 16 metros. Os bombeiros de Toledo conseguiron rescatar un cativo de 3 anos que caeu ao mediodía por un pozo duns 16 metros de profundidade. O suceso aconteceu nunha infraestructura soterrada na localidade toledana de Turleque. Nos encontramos pues la tapa abierta y ya veíamos que el acceso a ese pozo iba a ser complicado por las dimensiones, que era una tapa de 30 por 30 centímetros y bueno, la madre estaba dentro, había una subestructura debajo que le permitió estar allí pues pendiente de su hijo, está claro. Dos bombeiros conseguiron chegar a Torrapaz nun operativo complicado e conseguir extraelo do paso angosto. Foi trasladado nunha ambulancia medicalizada ao Hospital Universitario de Toledo. Se hizo la transferencia a los medios sanitarios y bueno, pues la estarán valorando y tal, pero a simple vista bueno, el niño parecía que estaba bien. Os momentos de anguria vividos no operativo trouxeron o presente o caso do neno Julen que se precipitou a un pozo en Málaga en 2019. Durante 13 días todo o país estivo en vilo co rescate deste cativo de 2 anos que caeu por un estreito paso de máis de 100 metros de profundidade. Male os inxentes esforzos por recuperalo ca escavación mesmo dunha galería paralela, os técnicos xa só puideron recobrar o corpo do neno xa sen vida. Desta vez en Toledo, 7 anos despois, o suceso tivo un final máis afortunado.
Un ciclista resultou ferido de gravidade esta tarde no concello de Mondariz tras ser atropelado por un coche na Estrada Nacional 120. O accidente produciuse na parroquia de Meirol, pouco despois das 7 da tarde. Por causas que aínda se descoñecen, o vehículo levou por diante o ciclista que quedou inconsciente na beira vía tras caer por un noiro. O coche, que tamén acabou fora da vía, incendiouse e ardeu por completo. Ata o lugar desprazouse un helicóptero para evacuar o ciclista ferido. Trascendeu que o ciclista tiña 26 anos e era bombeiro de Ponteareas. Unha septuaxenaria foi agredida polos ocupantes ilegais dunha casa da súa propiedade na Estrada. Ao lugar acudiron axentes da Garda Civil avisados polo fillo. A señora acabou no hospital para recibir asistencia sanitaria polas mancaduras que lle causaron. O enfrontamento produciuse a primeira hora da tarde nesta casa da parroquia de San Miguel de Castro, na Estrada. Aquí vive unha parella coa súa filla menor de idade desde hai uns 3 anos. Ao principio, co permiso da dona por mediación dos servicios sociais do concello, pero desde hai tempo como ocupantes ilegais. Esa casa é de propiedade miña nai e eles en ningún momento teñen voluntade de sair. Eles dicen que sí, que non sei que non sei cuánto. E máis, miña nai foi hoxe, porque a semana pasada miña nai presentouse ali e lle dixeron que para a semana, como sempre din, para a semana levan así meses. Miña nai chegou aí e o que se encontrou hoxe foi un empuxón dunha persona xoven, que é a parella da cabeza visible desa casa, que é un chaval, e atiraron no chan. Manuel chamou o 112 e ata o lugar acudiron axentes da Garda Civil e unha ambulancia que trasladou a señora de 77 anos ao Hospital Clínico de Santiago. E está en urxencia, están atendendo e aparentemente ten unha lesión na cadeira e na man e no ombro, pero bueno, hasta que nos digan algo parte é un parte de agresións, evidentemente, que acaban de comunicarme a min, como fillo que son, e bueno, estamos á espera. Fontes da Garda Civil confirmaron que non hai ninguén detido. O fillo da agredida asegura que a vivenda carece de condicións hixiénicas axeitadas e reclama a intervención dos servizos sociais. Gardacostas de Galicia realizou esta fin de semana varias intervencións contra o furtivismo na ría de Vigo e de Arousa. Os axentes abriron 11 actas de infraccións e comisaron máis de 300 aparellos, nasas e miños. Tamén aprenderon 600 metros de cabos e confiscaron 40 kilos de polvo e outros 11 de centolo. Mañá luns retómase o xuízo do loteiro na Coruña. Esta semana será o momento dos acusados que poderían non declarar. Aínda teñen que declarar varios membros de Loterías do Estado. Despois será o momento de escoitar o que teñen que dicir ou que calar os acusados, porque os dous irmáns poderían acollerse ao seu dereito a non testificar ou limitarse a respostar únicamente ás preguntas dos seus abogados. Manuel Reija mantivo sempre que atopou a Primitiva no mostrador do seu despacho, pero pros investigadores os movementos da terminal de apostas demostran que minte. Afirmaron no xuízo que o loteiro actuou de mala fe e que o gañador dos 4,7 millóns de euros estaba ali cando comprobou o billete. Cren que o seu irmán Miguel, daquela delegado provincial de loterías, o axudou para intentar quedar co premio. Durante as primeiras sesións, puidemos escoitar tamén a titular da Administración de Carrefour que selou a Primitiva millonaria, extrañada porque ninguén chegou a solicitar as grabacións da Cámara de Seguridade do centro comercial cando se soubo do boleto extraviado. Varios exdirectivos de loterías cualificaron de honesta a actuación dos acusados. A súa irmá, con tarefas administrativas na delegación, relataba así o momento en que Manuel lle confesou o achado. Pasamos al despacho. Entonces me dijo, me acaba de pasar una cosa esta mañana que es alucinante, todavía no me lo puedo creer. En un momento determinado que no había nadie en el despacho, pues me encontré un grupo de boletos, pues lo cogí y lo pasé por la terminal. Empecé a pasar los resguardos. ¿Cuál fue mi sorpresa? Que uno de ellos tenía un premio. Máis de 300 persoas chegaron a reclamar o premio da Primitiva. 2 familias personáronse no xuízo como acusación particular. 14 anos despois, o desenlace deste caso tan mediático e complexo está moi preto. Os irmáns Reija enfróntanse a unha pena de 6 anos de prisión. E mañá comeza o prazo para solicitar de forma presencial a regularización extraordinaria de migrantes para todos aqueles que previamente solicitaran cita. Hai máis de 400 oficinas dispoñibles e, aínda así, prevense longas ringleiras e esperas. O proceso comezou o pasado xoves. O Ministerio de Inclusión ten citadas mañá a preto de 20.000 persoas.
E tamén a partir de mañá volverá a estar cortado un tramo da autoestrada A6 no túnel de Doncos, á altura do concello lucense das Nogais, polas obras de mellora que se están acometendo en varios viadutos próximo ao paso de Pedrafita do Cebreiro. A circulación de vehículos permanecerá pechada entre os kilómetros 438 e 451 a partir das 9 da mañá deste luns e ata o vindeiro mércores. O tráfico desviarase por un percorrido alternativo a través da Estrada Nacional Sexta que conecta a Coruña e Madrid. Dentro dunha semana volverase cortar a autoestrada por obras, desta vez no lindeiro túnel de San Pedro en Pedrafita do Cebreiro. Despois de pasar 6 días en Sanxenxo, esta tarde Xoán Carlos I abandonaba a Galicia camiño de Cascais. Aproveitou para navegar na ría de Pontevedra e reunirse co seu círculo máis cercano. Recibiu, ademais, a visita da súa filla, a infanta Helena. Trátase do primeiro desprazamento de Xoán Carlos I a Galicia no que vai de ano. A viaxe, inicialmente prevista pro pasado mes de marzo, tivo que aprazarse pola situación de inestabilidade internacional derivada da crise en Oriente Medio. Sanxenxo consolidouse nos últimos anos como principal destino español do rei que vive en Abu Dhabi. Ben, seguro que xa notaron esta fin de semana as temperaturas recordaron máis o verán. Xa hai ganas de que chegue, pero aínda estamos na primavera, que ten estas cousas. As máximas estiveron hoxe roldando os 30 graus no interior de Ourense, tamén no de Pontevedra, os mercurios superaron os 27 graus, por exemplo, no Porriño. E hoxe fixo un chisco máis de calor na costa norte. Por exemplo, temos tamén a Ferrol, onde se viviu hoxe un auténtico día de praia. Con todo, chama atención a Mariña lucense. Ali as brétemas obrigaron a máis dun saír coa chaqueta posta. A diferenza, como poden comprobar, é ben notoria. E pasamos da chaqueta a roupa máis lixeira, porque Alejandro Álvarez, ti que estás en Ourense, aí hoxe marcouse a máxima de Galicia, non? Sí, David, as previsións cumpríronse porque ás 6:20 da tarde aquí na cidade de Ourense os termómetros marcaban nada máis e nada menos que 30 graus e medio. O certo é que esta calor propia do verán notouse en toda esta provincia de Ourense, en localidades como, por exemplo, Leiro, Vilamartín de Valdeorras ou Arnoia superaron tamén os 29 graus. E con estas altas temperaturas, zonas fluviais como esta foron un auténtico fervedoiro de xente durante toda esta tarde e incluso os máis atrevidos deronse un mergullo aquí nas augas do río Miño. Compre lembrar que aínda estamos na primavera, iso significa tempo cambiante, nas vindeiras xornadas así que baixarán un chisco as temperaturas e esa baixada pode vir acompañada incluso de chuvia. Se son dos que despois dun inverno coa chuvia como protagonista estaban desexando que chegara o sol e as altas temperaturas, están de sorte. A de hoxe en Ourense, por exemplo, foi unha xornada case de verán. É unha maravilla, porque, oye, de tanto frío, tanta chuvia, pois, oye, pois isto é un 10. Chegou ben de agua. É un gusto levantarte pola mañán e ver este ceo azul, é unha pasada. En Ourense o sol comezou a aquecer xa de mañá. De novo, os termómetros prometían acadar valores máis propios de xullo ou agosto que da primavera. Hoxe xa fixo que manga corta xa todo o día, claro. Que horror. Yo demasiado calor ya non lo soporto. Certo que de hoxe non foi o día dos amantes do entretempo. 30 graus e medio marcaron os termómetros na cidade das Burgas a primeira hora da tarde. Roldaron os 30 na Arnoia e Leiro. En Valdeorras tiveron tamén unha xornada moi calorosa, cumpriu unha boa sombra. Chegaron os 29 graus en Vilamartín. Foron as temperaturas máis altas de Galicia. De todas maneras que viene todo muy junto y ahora de repente, a lo mejor dentro de 3 días volvemos a ponernos el abrigo. Fuimos al río, nos bañamos, estuvimos en las termas también un rato, ahora ir a tomar un heladito. Un domingo fantástico en Ourense, venir a las termas, darse unos buenos baños, dar un paseo, ir ahora a una terracita a tomar una cerveza, la chaqueta aquí. Pois semella que a calor e esta especie de verán adiantado van quedar aínda un par de días en Ourense con máximas que seguirán rolando os 30 graus. Nas Rías Baixas, despois dunha mañá con temperaturas de ata 26 graus, ceo azul e un sol pleno, a entrada da tarde deixou unha néboa espesa que xa non levantou en todo este serán. Nas vilas costeiras as temperaturas foron baixando ata poñernos nos 17 graus e aínda que seguimos coas previsións de temperaturas en ascenso ata o martes baixo a influencia anticiclónica, este domingo de praia acabou por ser un domingo desapacible. A imaxe a da xente que estaba nesta praia de Samil recollendo os bártulos, abandonando a area e abrigándose porque a sensación de frío, a sensación de humidade mantense ata agora.
Veníamos pensando que íbamos a encontrar un día espectacular de sol, pero se ha chafado. De hecho, hemos tenido que ponernos las toallas encima porque hace un frío. Con comida, con todo, llegamos aquí e apagón. A vestirnos que nos vamos. Cando viña polo Ponte de Rande xa vin que estaba entrando a bruma. Viña unha niebliña así por o mar, e miraba desde a ventana. E dixen, parece que veñen niebla. Ao pouco rato xa se empezou a cubrir todo, xa empezou a ir para arriba. Eu vistime dunha maneira, despois vistime de outra. Nevoa en algúns sitios, pero ceos totalmente despexados noutros. Miren esta fermosa imaxe panorámica de Santiago. Moi relaxante, verdade? Estes días de sol tamén nos deixan en algúns sitios ceos despexados, como dicimos, ideais para gozar de solpores como este. Esta mestura de cores laranxas e amarelas, pois é todo un privilexio. E que en Galicia temos uns solpores incribles, non o dicimos só nós, tamén namoran os que nos visitan. E ademais, isto é un espectáculo que cada día cambia, e iso tamén é o bonito, porque ademais sempre deixa imaxes únicas. Eu quedei con ganas de volver a Santiago. Eu tamén. Así que de feito imos volver ata ali con Xoel Rodríguez para volver ver ese solpor. Xoel, que imaxe tes? Sí, e sobre todo se atopa un lugar propio como esta cidade da cultura para gozar dunha estampa e tamén dun tempo que é propio xa da primavera. Hoxe falamos moito neste informativo das temperaturas, pero queremos tamén falar e amosarlles momentos e imaxes como esta, de cando a cidade baixo o ritmo e o ceo colle todo ese protagonismo, precisamente por ese xogo de cores, polos contrastes e pola luz que vai cambiando case sen decatarnos, porque hai días nos que parar un intre e mirar o ceo tamén é necesario, e resulta curioso que algo tan cotián como un solpor siga sendo capaz de captar a nosa atención deste xeito. Un deses momentos que non fan ruido, pero que nos obriga a deternos para contemplar os detalles do día a día. Ben, hoxe os termómetros tamén acompañaron en boa parte da comunidade, o que animou a moita xente a saír á rúa e gozar dun xeado. Os máis clásicos apostan por sabores como a nata ou a fresa, pero outros, pola contra, son máis de cheesecake, no que todos coinciden en apostar polo xeado artesán. Temperaturas de verán equivalen a ringleiras nas xeaderías. Son moitos os que aproveitan este pequeno anticipo do verán para gozar dunha das alternativas máis refrescantes. Ya era hora de que viñan buenas temperaturas e refrescarse con un helado. Oxe sí, oxe invita ao xeado. Igual outro día non, pero oxe sí. Son boas xornadas de traballo tamén para os comercios. Sí, los días así se vende mucho más, claro. Sí. A partir de las 2 de la tarde la gente viene mucho a comprar helado. O que chega tamén é un dos debates máis intensos do ano. Cal é o mellor sabor de xeado? La lima. Non é por outra cosa, pero la lima. E me gustan de hielo, además. Gústame a avellana moitísimo, dulce de leite. Bueno, tirando máis ben os dulces. O meu é de cookies Kinder Bueno e o do neno é de nata e vainilla. Bueno, nata e fresa, perdón. Cheesecake. E la outra de pistacho. Uns máis modernos e outros máis tradicionais. Mellor preguntámoslle aos profesionais. Entre los jóvenes, Kinder Bueno, Oreo, cookies, entre la gente mayor, pistacho, nata y esos sabores así, un poquito más neutro. No que sí coinciden todos é en apostar polo xeado de calidade. Onde este un artesano que se quita o supermercado. Que mellor que o feito na casa. Xa o ven, os xeados son a mellor receita contra a calor. Algúns están tan bons que cando os tomamos comezamos a dar voltas. O baile converteuse na esperanza de Julieta, unha nena ferrola de 2 anos con síndrome de Rett. Escolas de danza de toda a comarca uníronse nunha xornada de música e coreografías para acompañar a súa familia e recadar fondos destinados á investigación desta enfermidade. Julieta ri nos brazos da súa nai Lucía, desbordada polas emocións dun día que ten na mente desde hai moitos meses. Y la verdad que hoy por la mañana sí, me levanté y fue como, hoy es el gran día, porque la verdad que este evento llevamos trabajando mucho tiempo en él y es que tiene un contenido muy emotivo. No pabillón de Esteiro bailan por Julieta, por ela e por todas as persoas afectadas pola síndrome de Rett, un trastorno neurolóxico raro que provoca a perda progresiva de capacidades xa adquiridas. Ha perdido las habilidades que tenía, que era gatear, no eran muchas las que había conseguido hasta el momento, gatear, dar pasitos de lado, y eso lo perdió todo. Entonces ahora estamos recuperando ahí con terapia otra vez. Pero está muy conectada con la gente, que habla, o sea, tú le hablas y ella te escucha,
se ríe mucho, le gustan los dibujos, tiene sus gustos ya, pues unos dibujos determinados. E se non te protesta, entonces, bueno. Na Academia Paso a Paso fixeron iso mesmo, dar pasos desde o momento en que coñeceron o caso de Julieta. Levan preparando o evento desde antes do Nadal. El objetivo pues es recaudar para esa asociación, para Mi Princesa Red, pues para que Julieta pueda tener una calidad de vida mejor y luego pues eso, que el pabellón de Esteiro estuviera a tope y que se recaudara lo máximo posible para la investigación de Julieta. Hoy me pasa a mí, pero es que mañana nos toca a cualquiera y tener avances en investigación es fundamental. A Asociación Mi Princesa Red financia 2 proxectos de investigación no Hospital San Joan de Déu de Barcelona, centro de referencia en España. E vexan agora como celebran os veciños de Alfoz do Castrodouro a recuperación do nome histórico do seu concello. Subiron ao castelo e lanzaron 3 foguetes. Poucas novas sentaron tamén nos últimos anos neste concello. Os veciños do antigo Alfoz celebran que agora xa son de Alfoz do Castrodouro. Desde a Academia comunicáronos que consideraban totalmente lexítima esta restauración porque é unha débeda histórica, non? E realmente o topónimo mutilado non tiña tradición ninguna, entrou no ano 83 dunha maneira arbitraria. E como celebrar o cambio? Pois con 3 foguetes. É que a mellor forma que tirar 3 fogos, un por Palabra, un por Alfoz, outro por Dó, outro por Castrodouro, e nada, pois é un acto sinxelo, pero que vai quedar nas nosas memorias e para a historia. Mais hoxe, por fin, volve ser oficialmente Alfoz do Castrodouro. Para os veciños presentes hoxe no acto, por certo, organizado por eles mesmos, é o momento onde pechan unha reivindicación histórica. Son moitos os que lembran os tempos nos que o concello tiña nome que agora, por fin, recuperan. Que xa temos unha idade e ainda nos acordamos de cando se chamaba Alfoz de Castro de Oro, cando nos escribían e poñían esa dirección. Entonces, bueno, agora que todo se galizou, a verdade é que estamos contentos. Eu penso que generalmente a xente está contenta así. A min gustame que seña Alfoz de Castro de Ouro, que sempre antes era. Cando era nena, ou era porque antes, hai moitos anos, claro, eu vou facer 85. Eu, na fe que teño, era Alfoz de Castro de Ouro. E Castro de Ouro para aquí e Castro de Ouro para ali. Así que xa o saben, cando veñan visitar esta parte da Mariña Lucense, sepan que están entrando en Alfoz do Castrodouro. E se están pensando en percorrer Galicia este verán, xa poden reservar praza nos trens turísticos. Renfe activou a venda de pasaxes para a ruta dos Faros, o de Monterrey, o da Ribeira Sacra Silmiño e o do Ribeiro Rías Baixas. A reserva dos billetes podese realizar a través da web de Renfe. De momento, só se poden adquirir os percorridos programados ata 1 de agosto. Nos próximos días irán saindo a venda o resto dos itinerarios. Ben, tradición oficio na Feira de Artesanía do Ferro en Río Torto. Entre golpes de martelos e forxas, a vila celebrou unha festa que tamén tivo espazo para moitas cousas máis. Sí, como por exemplo, para olaría, a cestaría e os mellores produtos do campo. Unha homenaxe á artesanía galega en todas as súas formas. Cunha mostra de oficios tradicionais e produtos do campo comezou a 17ª Feira do Ferro de Río Torto, un evento co que se quere divulgar un oficio moi vinculado a esta zona oriental da provincia de Lugo. A nivel turístico, para promocionar os oficios dos ferreiros, dos nosos artesáns, e tamén para poñer en valor todos os produtos do ferro. A parte disso, é unha feira multisectorial con diferentes sectores económicos e o que intentamos é que estes oficios artesáns que perduren no tempo e que exista relevo generacional. O oficio dos ferreiros tan fundamental está case desaparecido. En Río Torto quedan algúns en activo e este domingo están moi presentes na feira, xunto a outros chegados da Fonsagrada, Santiago, Culleredo, Navarra e ata de Austria. A miña vida é esta, é o ferro, teño que estar facendo sempre algo. Eu teño 73 anos, pero sigue dando igual. Bueno, nosotros llevamos desde 1772, somos la 7ª generación, somos de Navarra y nos han invitado a venimos todos los años a Río Torto a echarles una mano para que no se pierda este oficio. A partir das 5 da tarde repetiránse as demostracións en vivo. Más que nada vimos pola artesanía. Sempre hai moitas cousas e moitas antigüedades, pero de comprar xa depende, porque os precios tampouco son moi asequibles. Pois estamos chegando, pero a verdade é que está interesante. Tamén haberá actividades para nenos e música. A Cidade da Cultura encheuse hoxe coa maxia do circo durante a posta en escena de Sen Patrón, o último espectáculo da compañía compostelá Pista 4.
Centos de familias achegáronse ata a Cidade da Cultura para gozar do circo ao aire libre. Na pista instalada no Xardín Teatro houbo malabares, teatro, mimo e, sobre todo, moito humor. Para celebrar o Día Mundial do Circo, a Xunta programou o espectáculo Sen Patrón, a última creación da prestixiosa compañía galega Pista 4. Bien, me gustaron los malabarismos. Estaba una señora silla pensándose una a otra y el señor se caía. A mí me gustó cuando se caían. ¿Por qué? Porque se caía del suelo y se caían. Unha tarde de diversión en familia que a moitos lles trouxo lembranzas daquelas outras tardes máxicas que pasaron no circo cando eran nenos. Sí, cando íbamos de pequerrechos viñan a Noia e, por exemplo, nós e meu primo máis eu montamos en elefante e iso quedoume grabado. Que estabas deseando de que llegara el día en el que te iban a llevar tus padres, ibas con tus padres y bueno, pues eso, la gracia de los payasos, aparte de ver a los animales, por los payasos, que te gustaba ver a los payasos. Foron moitas as vilas e cidades galegas que programaron espectáculos para renderlle homenaxe ás artes circenses que, malia ter cambiado co tempo, seguen abraiando a pequenos e maiores. Hoxe botamos unha ollada cara atrás no tempo a 1912, nun día como hoxe hai 114 anos, as portadas de todo o mundo recollían a noticia: o Titanic afundírase no Atlántico Norte. A súa viaxe inaugural ia ser tranquila, partiu de Southampton en Inglaterra cara a Nova York. Só 3 días despois o Titanic batía contra un iceberg e afundíase. Sobreviviron unhas 700 persoas, entre elas Laura Mabel, acompañante dunha famosa deseñadora que subiu o primeiro bote co chaleco salvavidas. E a pregunta é: canto pagarían por él? 770.000 euros. Por ese prezo poxouse esta peza de 12 bolsillos recheos de cortiza e firmada por 8 superviventes. Por certo, no 2008 xa se poxara outro chaleco semellante. Ese vendeuse por 44.000 euros, o que están a ver nas imaxes. Unha peza orixinal, pero que neste caso non pertence a ningún supervivente. Atopouno un canadense que axudou nos labores de limpeza. Puxouse en Nova York, onde tería que ter atracado o Titanic. Ben, nos marchamos con esta noticia tan curiosa e agora quedan cos deportes. Sí, porque aínda que non hai fútbol de primeira, hai moito que contar, Irene. Como, por exemplo, a vitoria do Río Brogán, a xornada na Primeira Federación ou as claves de Antonio Hidalgo para o partido de mañá. Anto Mirandés, estamos con todo agora.